Bueno, pois estamos diante de Alba Feixóo, que naceu en Xinzo de Limia. Sí, realidade natural de Baltar, que os meus pais e as miñas avoas e avós, tres dos meus 4 avós son de San Paio, unha de Padroso, entón son un pouco máis raiana, pero sempre viven en Xinzo, fora dos 9 anos da experiencia compostelá, da carreira e demais. É curioso que dixeras o de raiana. Raiana na miña época, os raiotos ou raianos era despectivo na miña época, ti non ter nada que ver con eso, porque era os que vivíamos ao lado da fronteira, éramos así vistos de alguna maneira rara. Ti víchete algunha vez así desa maneira? Eu nunca me vin así. Recordo que desde pequena ainda non participaba da conciencia política, social, un pouco do marco de análise non da realidade que teño a día de hoxe, ni sequera desde pequeniña tivo para min nunca un matiz despectivo. Si sabía que existía en algúns contextos, si sabía que en determinados ámbitos, en moitos ámbitos sociais ia aparellado unha certa connotación negativa, pero eu nunca o vin así. De feito, sempre vin como un valor extra o feito de ter ese contacto, esa ligazón de culturas, ademais, tan pouco fácil de disociar como a galega e a do Portugal do Norte. Entón, sempre o falo con orgullo. Penso que realmente é un elemento enriquecedor. Eu o que recordo, as miñas avoas e avós, é de viren os veciños amigos do outro lado da raia, recibilos con moita alegría nas casas, como a irmáos, como a familiares, e incluso esa expresión que acabo de utilizar, como a irmáos, tiñalle sentido aos meus avós. Sí. Bueno, pasa por Santiago e vense para Xinzo, Alba. Regreso. Cando te enrolas politicamente e activamente? Hai moito tempo xa, foi entre os 18, non podo concretar exactamente cando empecé o activismo político, porque para min política tamén non se cinxe a dicir participo nunha candidatura ou teño un carné de militante non? No activismo estudantil, por exemplo, comecei con 18 e 19 anos, prácticamente final de primeiro de carreira, cara segundo de carreira. Entón, aí comecei no nacionalismo estudantil, empecé logo a militar no BNG, acababa de facer 20 anos, xusto acababa de facer 20 anos e entrei a militar no bloque. Me parece que foi un mes antes de que o BNG entrase no bipartito, antes de. Desde entón, continuo militando e procuro estar onde poida resultar útil dentro do que me permitan as miñas circunstancias persoais. Esa é a miña idea. E con todos os devaneos que tuvo o BNG, tú sigues no BNG no de sempre? Eu penso que son unha persoa moi progresista, pero tamén creo moito, penso que non se pelexa a idea de ser moi progresista, co valor da permanencia. É dicir, non creo nas cuestións que teñan que ser inmóviles, non creo no inmobilismo, pero sí creo no compromiso en darlle un pouco unha oportunidade ás veces ao tempo para que as cousas se recompoñan un pouco, para volver a épocas máis gratas como sucedeu na historia do blog, como tú moi ben me estás comentando. Vámonos centrar máis en Xinzo. Eu conocina politicamente fai tempo, pero persoalmente fai casi 4 anos e moi pouco. E para min eres como a Guadiana, aparece e desaparece. Sí, bueno, eu non me vexo así, eu vexome máis ben como alguén que tamén tivo que darlle unhas cuantas voltas ase finalmente instalaba e facía a súa vida aquí, en Xinzo. Non é demasiado fácil tomar ese tipo de decisión, non é demasiado fácil cando, isto temos comentado nós desde o BNG, pero é conversa de rúa habitual en Xinzo, que non hai moitas oportunidades laborais aquí, montarse por conta propia e afianzar o proxecto laboral profesional por conta propia, non sendo que unha se acolla a determinados padriños ou amparos ou a herdar determinadas cuestións, penso que non é nada sinxelo. E, o certo é que
houve etapas en que tive menos presenza, ou presenza menos visible socialmente no pobo, tamén ligado, bueno, pois a toda a evolución da situación persoal, familiar. Agora, por fin, vai facer 2 anos sei que a miña parella, que ven de fora de outro continente, por fin toma o meu despacho, vai tomando a forma que quero, e agora pois, síntome un pouco máis capaz de estar na escena pública con algo máis de regularidade. Fai 4 anos, mañán, víamoste diante dos cabezudos e resulta que unha semana despois desapareciche e hasta a campaña municipal deste ano. Políticamente, públicamente, polo menos... Aí non concordo. Non concordo. Por exemplo, tiven a oportunidade máis maravillosa e que intentarei seguir, bueno, non perder o fío de asistir ao último concerto do Conservatorio de Grau Profesional, que ademais eu tamén estudei neste conservatorio, rematei que o grau profesional pola especialidade de piano. Estiven tamén noutro concerto, bueno, parece un pouco musical académico ese perfil meu, pero, en fin, estive nun concerto estupendo que houbo, que me parece que tamén asistiu este diario, de 2 profesores do Superior de Vigo, un dúo fenomenal que valeu moito a pena ver. Eu penso que sí que teño estado na rúa, o que pasa que para nada son, e supoño que tampouco chegaría a ser nunca un perfil tan de rúa, tan interactivo e tan permanentemente visible como outras persoas. Penso que aí tamén está un pouco a diversidade nas personalidades de cada quen. Pero xa digo, sí que influe, sí que ten que ver tamén ás veces ter que estar centrando moitos esforzos en todas estas burocracias ligadas a eses cambios importantes na vida persoal e familiar que che acabo de comentar, e tamén os ligados a centrar e a darlle unha forma a actividade profesional. Neste caso, pois o meu despacho en Xinzo, tirando bastante por libre. Un mes e medio despois xa pasou as eleccións, xa pasou ese trance de casi 3, xa estades... De case 3, así é. Xa estades estabilizados e, bueno, tirando pa diante. En realidade, penso que estivemos moi estabilizadas e estabilizadas en todo momento. Dá mágoa quedar a tan pouquiño dunha terceira representación no Concello? Claro que dá mágoa, como non a vai dar, non? Non teríamos... Ademais que houbera cambiado totalmente o devenir político do Concello. Que ninguén o dubide, porque pode ser quizáis que nestes tempos tan líquidos ou quen sabe se gasosos en que nos tocou vivir aquelo da palabra, non? Aquelo do valor á palabra dada, pode que se considere que está un pouco como de modé, pero baixo o noso punto de vista, para nada. Segue sendo unha virtude de plena actualidade, o valor á palabra dada. E sobre todo en Galicia. Efectivamente. Unha palabra e un choque de maus, eso era máis que un acta notarial. Mira, pensei que o dicías, vouche dicir que sí, vouche dicir que 100%. Pero ademais diso, pensei que comentabas, bueno, polo feito de que en Galiza eu penso que marca a actualidade que o expresidente da Xunta e actual presidente do Partido Popular no Estado dixese mentre ainda era presidente da Xunta nunca pactaría con Vox, é un partido antigalego, e que agora na conxuntura estatal, porque convén, pois, pacte comunidades autónomas e agora reiteren un e outro día desde a súa dirección e desde a súa propia boca a legitimación de Vox como un partido constitucional, chamanlle, eles constitucionalista, é perfecto interlocutor para acadar acordos. Entón, sí, é certo, o que acaba de pasar no Concello de Xinto contrasta cunha tradición sociolóxica, case filosófica, non? Propia de Galiza, dámonos a mao, este é a nosa palabra, prefiro, doulle tanto valor a isto como un documento notarial, como acabas ben de comentar tú, e temos o exemplo de xusto contrario tamén que acae moito para traer a colación respecto destas eleccións xerais. Sí. Bien, e agora vamos falar das eleccións xerais. Número 3 da candidatura do BNG en Ourense. Como o ves desde ese sitio? Desde este sitio vexo
Bueno, primeiro, con moito orgullo, con moita alegría de que contasen comigo, porque efectivamente, inda que teño ese perfil de certo recollemento, tamén valoro moito que ter sido tomada en conta, valga a perífrase, por unha organización política que valoro tanto, que como comentábamos aí un momento, xa é un percorrido longo na miña vida, eu teño 38 anos, bueno, levo desde os 19, 20 militando, sí parece, e non pasa nada, sí parece, e non pasa nada. Hai que, a liberdade tamén se conquista por aí, non? Aceptando que o tempo pasa e que eso... Afortunadamente, senón que significaría? Que perdemos a oportunidade de seguir con vida, verdade? Que xa non estamos. Entón, por que non afirmar iso como un valor tamén, non... Perdón. Entón, bueno, son moitos anos... Dicías que foi un orgullo efectivamente, que o partido contara con... Claro, para min que unha organización política como o BNG, que con tanta resiliencia, tanta capacidade de superación, tanta vinculación, non, con esta terra, co pobo galego, aposte pois, por contar comigo na candidatura para as xerais, pois é un orgullo. Podeme complicar un pouco a vida, polo que comentaba aí un momento, teño un traballo un pouco de tolos, teño que conxugalo co ritmo do despacho nun mes de xullo, que é un pouco esgotador, porque xusto remata o ano xudicial, pero a vez é un orgullo e unha alegría, como che dicía. Despois, que vai a candidatura. Eu penso que temos unha candidatura increíble, a min sí que me dá incluso un chisco de pudor ir entre unha cabeza de lista como a Noa Presas, que é unha persoa que mentre desenvolveu un labor no Parlamento intachable, impecable, propio de unha leoa, a vez sacou unhas oposicións, é profesora de secundaria no Instituto Ourense, agora mesmo non recordo, penso que non sei se no da Ponte, o caso, sacou a súa praza como profesora no ensino público mentres traballaba incansablemente no Parlamento. Pareceme digna de admirar en moitísimos aspectos, a mí é unha persoa valiosísima, con unha capacidade política impresionante. E despois do número 2, que é un especialista en medicina, un internista en Verín, unha persoa mobilizada en defensa da sanidade pública, tamén unha persoa que está todo o tempo pensando que pode facer para mellorar a vida dos pacientes, a marcha do hospital, coas compañeiras e os compañeiros, entón, sí me dá tamén, a vez, un chisco de pudor, é dicir, unha xente tan boa, non? Quizáis podían contar con outro número 3, un pouco máis á altura, pero encantada que sexa así e querendo defendelo. Vámonos imaginar que Alba, pois, as circunstancias da vida, chega ao Parlamento. Que é o primeiro que faría referente á nosa terra, lóxicamente? O Congreso. O Parlamento Nacional, claro. O mesmo que ten pensado facer Noa Presas Bergantiñas, o mesmo que ten pensado facer o BNG, o mesmo que estivo facendo Néstor Rego, a pesar de ter sido elixido por outra provincia, que é desafiar completamente a idea de que esta teña que ser unha terra de atraso, de abandono, desafiar a idea de que pensar, por exemplo, nun tren de cercanías para esta parte do país é unha especie de disparate dun soñador cualquera. Por qué? Se hai tantas zonas de Europa en que unha pode viaxar dunha vila a outra collendo un tren, pois tamén fillos ou persoas de menos idade e sen carné de conducir ou que sinxelamente non dispoñen de vehículo propio, non? Pois, por exemplo, para min a cuestión das comunicacións que xa está reivindicando o BNG, das comunicacións particularmente as interiores, a red ferroviaria, é un tema moi importante, porque axuda a vertebrar o país, a darlle modernidade e a que sexa un sitio tamén máis habitable, máis vivible, que nos xere menos dúbidas para desenvolver, para afincar o noso proxecto de vida nestes lugares. E despois, por suposto, exixir investimento, que ten que ver moito co que acabábamos de falar. Exixir investimento e desenvolvemento industrial. Entón, se por acordo entre, por acordo ou sen oposición das forzas políticas estatais, o investimento en Galiza se ten reducido prácticamente á metade, reivindicar, exixir que se vai a
compensando ese déficit histórico e os compromisos de investimento para o desenvolvemento industrial do país. Temos pouquísima industria, sen iso é super difícil xerar un valor engadido. Nós estamos nunha provincia, concretamente nunha comarca, cunha capacidade de produción de alimento tan grande que como pensar en que iso non teña despois un sector secundario transformador, en que todo iso se diversifique en variedade de produtos que a súa vez logo se poida fornecer ao sector terciario como o que estamos ofrecendo, vendendo ese tipo de produto e exportando tamén e gañando valor engadido. É que hai moito que facer. En realidad, moito que facer non só pendente de facer uso non feito, senón posible. Hai moitas cousas que é posible sacalas adiante. Hoxe mandabades un comunicado de prensa no cual falabas de que querías ver como estaba o campo, neste caso da Limia, para poder aportar algo nese futurible espazo asiento no Parlamento. Aí xa un pouco, e agora que falamos de Parlamento, a propia NOA, o propio Xosé Luís Rivas Mini, estivo de visita na nosa comarca, falando cos pataqueiros, falando de que necesario é que cando falemos de cambio climático, e aquí teñamos en conta tamén cuantísimo influe iso nas anualidades das colleitas. Que pasa cando de repente as estacións son tan diferentes, non? Das que tiñamos pois hai 20 anos, de cuestións da temperatura, da humidade, como influe nos fungos, no ciclo de produción, nas colleitas, claro. Que acontece un ano en que todos os ciclos naturais están desacompasados da tradición do que se coñecía. Hai que acompañar, hai que estar vigilante, hai que combater, por exemplo, o cambio climático desde todos os ámbitos. E hai que estar para apoiar tamén cando faga falta con subvencións. Hai que estar vigilantes no desenvolvemento tamén do novos regadíos. Moitos retos aí, pero que estou segura de que se lle pode dar unha continuidade a ese traballo que xa se está facendo desde o Parlamento galego. Sería fantástico e é viable contar cunha representante pola provincia de Ourense, neste caso Noa Presas, que vai velar como unha limia máis polos intereses das familias de agricultoras e agricultores na Limia. Ainda non tomaxe nada do café. Ainda non lle dei primeiro golo, teme absorta esta conversa. A ver, parece interesante remarcar que as enquisas, as que lles hai que facer sempre un caso moderado, pero que algo sí din, valoran que nesta provincia estáse disputando o PP neste momento o terceiro, estáse disputando precisamente polo BNG, ou seja, que é posible, que hai moitísimas cousas que non parecían posibles ata que efectivamente se conquistaron, se conseguiron. O de Allariz, ainda que sexa un exemplo tan manido, non? Parecía imposible. Triplicar representación no Parlamento galego parecía imposible e o BNG conseguiuno. Entón, hai que votar sen medo, de maneira ambiciosa e con ilusión. Entón, iso é o que desexo da ciudadanía, que posto polo bloque porque é o que levamos dicindo durante toda a campaña, pero non deixa de ser verdade, un voto que vale dobre para quen queira frear a dereita, para quen queira apostar porque Galiza verdadeiramente conte e exista unha axenda galega, unha axenda da provincia de Ourense e Limia dentro da axenda da política estatal. Ten ese duplo valor, entón animo moita xente a votar sen medo e con ilusión. Pois aquí rematamos. Grazas, Lou. Moitas grazas.